Na actualidade, a Agrupación de Protección Civil de Boiro está integrada por 16 profesionais. A intención do Concello é reforzar a plantilla coa incorporación de voluntarios que poidan prestar servizos de apoio en eventos excepcionais ou fronte a situacións de emerxencia. A intención do Concello, sabemos que o Concello ten 16 profesionales en protección civil, pero bueno, que queremos é fomentar o voluntariado. Antiguamente había máis de 90 personas de voluntarios en protección civil e, bueno, foi a menos, non sei o motivo, pero o que queremos é recuperar ese potencial humano que hai no Concello de Boiro e, bueno, cando hai catástrofes ou hai que cubrir probas deportivas, etcétera, etcétera, pues, bueno, pues ter aí unha bolsa de xente que axude desinteresadamente a labor de protección civil, como está ocurrindo en outros concellos. A pretensión é únicamente esa, fomentar o voluntariado para esas tareas. Despois, para as emergencias puras e duras, xa temos profesionales. A bolsa para inscribirse xa está aberta e ata o momento conta con varios integrantes que deberán realizar a formación básica en materia de prevención e emerxencias. E xa temos aí pois xa xente que se está inscribindo e nos cando teñamos un volumental pois xa teño compromiso da Dirección Xeral de Emerxencias de facer a formación do curso básico a toda esa xente para poder empezar xa a facer tareas de voluntariado. E, bueno, ahora estamos tamén co técnico de protección civil, pues, vendo que funcións e como vamos a organizar tanto a parte profesional como a parte de voluntarios.